Esfinxe do Teatro Principal. Como dicía Diana na inauguración, vós sodes realmente os causantes de que isto pase todos os anos, así que prometemos volver. Grazas por todo. Se me escoita? Sí, non? Prometíamos volver o ano pasado, aquí estamos cumplindo a nosa promesa. Nos gustaba empezar hoxe onde rematamos o ano pasado, con ese aplauso, con esa promesa. E ademais este ano vimos acompañadas, ademais das nosas compañeiras da Deputación, do Concello de Pontevedra, Sandra e Anabel, grazas por acompañarnos. Tamén vimos acompañadas de dúas Rosalías, non?, que representan ese recoñecemento que recibiu este foro este mesmo ano ou o ano pasado, bueno, a finais do ano pasado, que é o recoñecemento Meninas da Subdelegación do Goberno de Galicia. E creo que pois un recoñecemento que tamén queríamos compartir co noso público, con Sandra Bastos, con Anabel Gulías, co Concello, coa Deputación de Pontevedra. Queremos agradecer de verdade a subdelegación do Goberno por ter escollido este proxecto e tamén ao Colexio de Xornalistas de Galicia. Así que, bueno, un aplauso por estas meninas. Que oito edicións despois e 100 mulleres que se cumplen este ano, este será a edición no que cumplamos 100 mulleres que opinan, pois están aquí con este precioso agasallo. Bueno, quería apuntar dúas cousas con respecto ao programa deste ano que supoño que as persoas que estades aquí pois xa lle botastes un ollo. Primeiro, foi unha aposta clara por volver ao xornalismo, ás nosas orixes. Ben sabedes que este é un foro de mulleres xornalistas, aínda que é verdade que tamén, bueno, pois nos últimos anos temos incluído mulleres que se adican máis pois á comunicación, ás redes sociais, que teñen un perfil un pouco máis diverso. Sen embargo, este ano quixemos volver a apostar polo xornalismo, pola información de calidade. Nos parece fundamental, además, nestes tempos tan convulsos, nestes tempos no que se mesturan dúas cousas que parecen casi contradictorias, no? Por unha parte, a sobreinformación e, por outra parte, a desinformación e as fake news, non? E creemos que as nosas compañeiras e compañeiros xornalistas están aí, bueno, loitando para que a xente lle chegue a información de calidade, porque non pode haber tampouco opinión de calidade sen información de calidade, non? E nos parece que isto é un dereito da cidadanía, unha cidadanía informada é unha cidadanía que pode exercer os seus dereitos. E logo tamén nos pareceu, e nos parece importante, e isto destacamos tamén todos os anos, a importancia do xornalismo feito con perspectiva feminista. Da igual do que falemos ou do que escribamos e opinemos as xornalistas, que xa sabedes, e o levamos contando moitos anos, que as mulleres xornalistas escribimos e opinamos de todo, pero sin esquecernos da perspectiva de xénero, non? Porque o xornalismo sin perspectiva feminista está coxo tamén, non? Está que lle falta algo, e eso pois era fundamental para nós. E xa por último, antes de pasarlle a palabra á miña compañeira Susana, este ano falábamos, estes días previos, como empezábamos tamén non revisitando as ponencias dos outros anos, como falábamos desde o principio da síndrome da impostora. E creo que por fin conseguimos sacudirnos a síndrome da impostora dunha vez por todas, así que nada, esto tamén é algo que me apetecía compartir con todas as persoas que estades aquí. E nada, moitísimas gracias ao Concello, á Deputación, a este público maravilloso e, por suposto, ás nosas compañeiras técnicas e a Triskelia por organizar este evento. Moitas grazas, a verdade é que cada ano iban oito edicións é emocionante, non? O seguinte, estar aquí e comezar a falar do que está por vir. As auténticas protagonistas son as mulleres xornalistas convidadas e tamén oito edicións despois temos moi claro que as e os auténticos protagonistas deste foro sodes vós, as persoas que ides chegando ao teatro principal, que enchedes este teatro principal durante as dúas xornadas, porque é un ambiente moi especial o que aquí se crea. Por eso queríamos comezar con esa imaxe do público aplaudindo, pechando a pasada edición. Non o decimos solamente nós, que somos as organizadoras, senón que cada unha das mulleres que pasa por este escenario. Marcha abraiada co ambiente de confianza, de autenticidade, de respeto, de silencio cando toca escoitar e de preguntar cando toca tomar a palabra que hai neste ambiente e neste foro e neste teatro. Así que moitas grazas por iso, porque sen dúbida marca a diferencia. Como dicía Diana, este ano imos chegar, cando rematemos o sábado coa última das relatoras, que é María Escario, a 100 mulleres que opinan, desde o ano 2018 que comezamos en demasiadas expectativas, simplemente porque tiñamos claro que había que facelo, que había que amosar que había mulleres que opinaban. Tivemos un punto de indignación, como tantas veces, ao ver congresos nos que soamente eran señores os convidados e o argumento era sempre o mesmo, é que o intentamos, pero non hai mulleres. Bueno, da indignación quixemos pasar á acción desde aquí, desde Pontevedra, por iso sempre nos gusta tamén sentir este foro como un exercicio de confianza, non? En primeiro lugar, confianza en que hai mulleres que opinan, por suposto, confianza nesta cidade, que era unha cidade feminista e capaz de involucrarse desde o público, Concello e Deputación, para crear aquí un foro que normalmente podería realizarse nunha gran cidade como Madrid ou Barcelona, pois non, foi en Pontevedra e esta é a oitava edición. Un exercicio de confianza tamén en nolas dúas, como amigas, como xornalistas, en que íamos ser capaces de tecer unha rede e un exercicio de confianza no público, e non nos equivocamos. Así que grazas por iso tamén. O foro é, desde logo, un exercicio de xornalismo en sí mesmo, porque o que aquí acontece é crear relato, non? E iso é o xornalismo, contar o que pasa, denunciar o que pasa, emocionar, entreter, todo iso acontece en cada edición de Mulleres que Opinan. Así que estamos dispostas a que comece de novo todo iso desde hoxe e ata mañá. Moitas grazas por acompañarnos e por sentir que isto, que son tamén os abrazos, Se van a dar un abrazo os afectos e o respeto entre compañeiras, vai volver pasar, seguro. Este foro tamén é un abrazo, que nos damos entre todas nós e saímos de aquí con un chute de enerxía que non sei se chega exactamente se dura hasta a seguinte edición, pero bueno, uns meses nos vai durando. Sí, Mercedes Milá e Luz Sánchez Mellado, que imagino que sí, xa recoñecen. Deixáronnos un chute de enerxía, ademais por ver a vulnerabilidade, non, de tamén mulleres que levan tantos anos na profesión e que neste escenario pois falaron desa traxectoria, da súa valía profesional, pero tamén do vulnerables que se siguen sentindo aínda hoxe, tamén Mercedes Milá, aínda que non o pareza. Bueno, esto sería imposible sin o Concello, sin a Deputación, entón eu quero comezar tamén dando a palabra a cada unha das administracións, a deputada Sandra Bastos, deputada de Igualdade. Quero saber que representa oito edicións despois este foro Mulleres que Opinan para a Deputación. Se para vós como é para nós é un evento de referencia. Pois moi bo día a todas e a todos. Antes de respostar, permíteme darvos as grazas principalmente a vos, a Diana e a Susana, porque sin vos, en estas mulleres comprometidas fondamente coa igualdade, pois as mulleres que opinan pois non terían sentido, non? Gracias, por suposto, tamén ao público, gracias ao Concello tamén, ás administracións traballando xuntas como debe de ser por algo tan importante. Pois, por suposto, Susana, que as mulleres que opinan é un foro importantísimo, representativo. De feito, incluímolo no noso argumentario, non, de 8M, que decíamos que malabares atacando, non? Que é algo que queremos pois poñer enriba da mesa, porque desgraciadamente sigue estando e pesa en todas nós, malabares atacando, ese peso dos cuidados que temos todas as mulleres, que seguro que todas sabemos o que representa a escolla que temos que facer, as renuncias ás que temos que enfrontarnos. Entón, que haxa mulleres que teñan moito que decir, que exista un foro que as represente, que as poñamos en valor, por suposto, é moi importante para nós. Tamén quero agradecer pública especialmente o traballo das miñas compañeiras do Servicio da Área de Igualdade da Diputación de Pontevedra, Lucía Muradas, Marta, Paloma, Isabel, a equipa da Diputación, que ten un compromiso irrenunciable, que sigue aí loitando, demostrando que a igualdade é un compromiso aberto e que podemos levar adiante todas e todos. Moitas grazas. Bueno, pois eu voulle preguntar á concelleira, a Anabel, que supón para esta cidade ser un referente, non? Que supón para Pontevedra aparecer no mapa, non? Como dicía Susana, sendo unha cidade pequena, non? Tanto para as profesionais que nos visitan, para as profesionais que se dedican ao xornalismo, tamén para o público, non? Que nos sigue incluso desde fora desta cidade, por streaming, que xa de paso recordo, non lle recordo a todo o mundo que tamén se pode seguir por streaming. Que supón, Anabel? Un orgullo. O que supón un orgullo que Pontevedra este ligado sen medo, sin utilizar eufemismos, ao feminismo é un orgullo como muller, como feminista, como pontevedresa. Para nós que levamos tempo traballando, e recordo fai uns días, uns meses, cando Cristina Fallarás estivo aquí e dicir que en Pontevedra empezou todo, pois é un orgullo para as persoas que nos dedicamos á política e para as persoas que creemos firmemente que o feminismo millora o mundo e millora a nosa sociedade. Sermos pioneiras en falar que o dereito ao espazo público ten que ser un dereito para todas as persoas nas que as mulleres nos sintamos seguras, polo mundo adiante, mencionando abertamente esa dimensión feminista da revolución urbana que aconteceu en Pontevedra, un pracer inmenso que eu creo que poucas cousas no meu traballo que desenvolvo día a día son tan especiais. Pero tamén ternos fixados nas pequenas cousas. Esta cidade foi pioneira en visibilizar as mulleres cambiando e feminizando o rueiro da nosa cidade. Aínda recordo cando retiramos a placa de Juan Carlos de Borbón e lle puxemos a da ilustre galeguista Virxinia Pereira no seu nome. Fai recentemente días fixémolo coa señora Pepa. Temos un mural enorme da señora Lola ao lado de Pasarón e como digo, é un orgullo ter incluído abertamente, sen medo, pois ese feminismo, non? Lamentablemente eu creo que sempre as institucións van detrás dos movementos sociais, non? Porque os cambios son difíciles de acometer dende as institucións, pero creo que Pontevedra non tería sido o referente que hoxe en día, non só por este congreso, sino no mundo por outras cuestións, si non tivera incluído o feminismo no seu paradigma, no seu modelo e no proceso de cambio da cidade. Así que orgullo, e orgullo de estar sentadas con todas vos e con todas as persoas que nos siguen. É un orgullo inmenso e un orgullo inmenso compartir esa enerxía da que tanto temos falado, que eu, que tiven, non sei se por sorte ou por desgraza, estar en moitos congresos polo mundo adiante, nunca vin nada similar ao que acontece no teatro principal durante a celebración das mulleres que opinan. Nunca. É verdade, as persoas que veñades por primeira vez ides comprobalo, e ademais iso tamén é por algo que non comentei, porque as relatoras veñen non só pra o momento do seu relato e marchar, senón que se dá unha convivencia real. Quero aproveitar para agradecer a Raquel Martos, a Noelia Adánez, a Inés Martín Rodrigo, a María Piñeiro, a Antía Yáñez, que xa están aquí sentadas, dispostas pois a escoitar tamén o que veñen contar as demais. E unha pregunta agora para as dúas. Dedicádesvos á política, cal é a vosa relación co xénero da opinión? Non? Si estades moi pendentes do que opinan de vos e das decisións, dos proxectos que tomades, que relación tedes con este xénero que centra este foro? Sandra, por exemplo. Pois sí, obviamente estou moi pendente dos artigos de opinión en xeral, non? Porque temos que escoitalas todas as opinións, non só os artigos de opinión. Encántame a radio, son unha apaixonada da radio, escoitar as mulleres en todos os ámbitos, na rúa, nos colectivos, nas asambleas, a todas, é moi importante escoitalas e sempre aprender, e saber levar tamén con respeto, non? As ideas que igual non son as nosas, son contrapostas, pero de eso se trata ao final. As mulleres temos esa capacidade tamén, non? De confrontar dende o respeto todas as opinións. É moi importante, por suposto. Anabel, que tal co xénero de opinión? <laughs> Teño días. A ver, por ser honesta, eu creo que hai para min unha diferenciación clara entre o que é a opinión local. Eu exerzo a política nunha administración local, nun concello, e creo que o elenco de opinadores, aínda maioritariamente masculinos na nosa cidade, é respetuosa, síntome cómoda. Creo que as críticas que se fan polo que facemos, non por sermos mulleres, así que creo que nese paso a maior parte de opinadores da prensa local son. É unha opinión que podes ler con certa tranquilidade, non tendo medo a ser xulgada por outras cuestións que non teñen que ver, non? E mesmo recentemente a maior parte deles opinan sobre as campañas feministas que se fan no concello, as visibilizan, as traballan e sinto certa complicidade nese aspecto. Agora ben, hai certa parte da opinión profundamente e aínda moi masculinizada que me fai sentir moi incómoda, moi incómoda. E que non leo. Hai veces que leo, enfádome e incluso atacando a mulleres que non son da miña formación política, pero que creo que os argumentos non son válidos, que nos critiquen polo que facemos, non por sermos ou utilizar argumentos torticeros que non terían utilizado con un home. E creo que aínda hai moito camiño que facer. E de feito, estou lendo agora un libro que me dá moita curiosidade e creo que, e me tendas escoitado, que o feminismo na política é un melón que hai que abrir nalgún momento, dentro e fora, e creo que moito ten que ver tamén coa opinión que se proxecta nos medios. Estaba lendo, dicía, o síndrome Borgen, porque as mulleres non duramos tanto en política, e tamén ten esa compoñente, non, de por que a nós se nos exixe, dicías malabares atacando, pois na política eu creo que é todo circo completo, non? Entón, sendo honesta, hai opinión profundamente machista, con un sesgo de xénero coa que eu particularmente non me levo ben. E ataquen a muller que ataquen, non solo as do BNG. De verdad que me levo moi mal e a veces dan ganas de vomitala. Sí, con esa opinión tamén se leva mal este foro. Hai coincidir. Estamos desexando que nos digas en concreto aquí que os nomes dos opinadores, podes dicilo agora ou mismo no xantar podemos falar sí, deses... Porque tranquila que aquí opinadores moitos nunca hai. No, menos mal. Sí, eso... Compañeiros varóns a este foro non veñen moito. Eso é outra desgracia que temos. Siguen tendo aínda moitísima proxección, é fácil recoñecelo, ah, sí. Non hai problema. Sí. Pois sí, esto sí que estou completamente de acordo contigo, Anabel, que sigue pasando, e tamén co que decía Susana, non? Todos os anos tamén o acabamos dicindo, non? Que é unha mágoa, bueno, que nesta cidade na que hai, por certo, hai grandes xornalistas, tanto homes como mulleres, pois os compañeiros varóns non en xeral, algúns sempre hai excepcións, non? Pero non teñan tanto ánimo por vir a escoitar as súas compañeiras. A mí me gustaría preguntarvos tamén que mulleres convidadas desta edición tedes especial ganas de ver e de escoitar, porque as seguides ou porque houbo algo que vos chegou delas, algún tema que tocan ou por o seu estilo que tedes ganas hoxe de ver aquí, para as dúas. Podes empezar ti, Sandra. Recordo que o ano pasado fixésteme esa misma pregunta. Como vos decía antes, a verdade é que de todas temos que aprender. Non vou sinalar unha máis que outras 15 que teremos hoxe e mañán. Ademais son ámbitos moi diferentes, todos con moitísimas ganas de escoitar as súas opinións, non? Os temas parécenme moi acaídos, entón eu non podería dicirche unha sola delas, as 15. As 15. Bueno, podemos falar de temas tamén. Ti, Anabel? Eu recordo que efectivamente o ano pasado fixeron ah, sí. esa pregunta e ti dixeras, eu fun políticamente incorrecta e dixen e din uns nomes e eu vou volver facer. Todas, evidentemente, todas teñen moito que dicir e aportar e é máxico escoitalas. Agora ben, eu teño especial predilección por dúas mulleres galegas, unha delas é Antía Ñáñez, non só o que representa como feminista, senón tamén creo que é unha das voces da literatura galega imprescindíveis neste momento. E a outra é unha xornalista local que estará mañá abrindo, se non me equivoco, que é María Hermida, coa que teño unha moi boa relación, creo que é unha grandísima profesional e creo que é unha persoa a que merece a pena escoitar. E aparte, pois eu sempre lle pido, bueno, pois algunhas recomendacións á miña axente de igualdade de oportunidades, a Mercedes Renda, Que é a miña, como digo, funcionaria a tempo parcial, feminista a tempo completo, e ela recomendoume a Macarena Baena como unha das imprescindíveis para entender un tema que nos preocupa moitísimo na área de igualdade, que é o tratamento da violencia machista, e estou desexando pois tamén escoitala. Así que grazas, Mercedes, nunca cho digo públicamente, ou sí, pero grazas por recomendar, por acompañar e por facer que todo sexa posible, Merche, grazas. Un aplauso para o Servicio de Igualdade do Concello, da Deputación, porque agora que todo vai comezar, esa é unha realidade, sen o Servizo de Igualdade da Deputación, aí con Lucía Moradas á frente, o Servizo de Igualdade do Concello con Merchi traballando moitísimo, isto non sería posible, nós temos unha idea, tecemos unha rede, pero sen o traballo que todas elas fan e a implicación e o compromiso, elas son a auténtica alma de Mulleres que Opinan. Así que moitas grazas por traernos ata este escenario unha vez máis. E mira que sorte vai ter Anabel, porque Antía Yáñez xa sube ao escenario, comezamos xa, porque as Mulleres que Opinan son puntuais e ás 12:30 é a primeira das intervencións e xa este ano consolidamos como un clásico abrir o foro coas persoas que gañaron a edición anterior do Premio Mulleres que Opinan, porque Mulleres que Opinan é un foro, pero é tamén un libro que publicamos despois da pandemia, por certo, que hoxe se cumpren 5 anos do confinamento. É un foro que é un libro que publicamos despois da pandemia e é tamén un premio de opinión. Importante esta mensaxe, todas as mulleres que estades aquí, que nos seguides por streaming, podedes presentar os vosos artigos. As bases xa están publicadas, podedes consultalas nas webs da Deputación e do Concello. Este luns abre o prazo ata o 8 de abril. Artigos sobre calquera cousa que escoitedes aquí que a vos vos motiva unha reacción, sexades xornalistas ou non, o que buscamos con este premio é recibir feedback do que sentides, do que precisades, do que vos emociona, do que vos enfada, e tamén pois, crear canteira, non? Para que teñamos novas opinadoras ou premiar aqueles artigos de mulleres que xa exercen a opinión. O luns abre o prazo, haberá dúas gañadoras, dous artigos gañadores, 1.000 euros é a contía económica, unha en galego e outro en castelán. Así que a partir do luns podedes presentarvos e agora comezamos coas gañadoras do ano pasado, que son María Piñeiro e Antía Yáñez, que se están poñendo o micrófono, entón me están pedindo uns segundos, mentres, por favor, un aplauso para Anabel e para Sandra, concelleira deputada, grazas polo apoio. E cedemos o escenario, empeza Mulleres que Opinan. Vale, quedades co verso. Vale. Sí. Así deixamos isto po público tamén. Vale. Activas un reloj en 30 minutos para que vexades o tempo. Quedo aí dentro da tele directamente. Sí, non? Ben, hola a todos e a todas. Sempre digo a todos e a todas, pero estiven antes intentando contar cantos todos había, entonces os que estades, permitídeme que use o feminino inclusivo por maioría aplastante, non? Ninguén vai protestar, supoño. Nós somos María Piñeiro e Antía Yáñez, que somos as gañadoras do certame As mulleres que opinan son perigosas do ano pasado. Cando me dixeron que íamos abrir, bueno, abriron as xornadas as organizadoras, que moito traballiño levan detrás. Levar, sí. Sí. Pero nós que éramos as primeiras poñentes, puxémonos as dúas moi nerviosas, a verdade. Efectivamente. Porque unha cousa é escribir na túa casa diante da pantalla do ordenador e outra cousa é vir aquí e falar diante de todas vós. Entón, pois, por comezar por orde, que eu son moi giadiña, grazas ás institucións que fan posible isto, á Deputación, ao Concello, E sobre todo grazas ás persoas que directamente levan sobre os ombreiros todo este traballo, que son Susana Pedreira e Diana López Varela. Non miro o papel porque non me saiba os seus nomes, senón que como estou nerviosa me olvido hasta de mi nombre. Entón, pois, admíroas moito, xa non só polo seu compromiso feminista, senón que con ese compromiso son capaces de levar a cabo accións como esta, que é un éxito sempre, pois, de público, de asistencia e de calidade das persoas que veñen aquí a falar, non? Pois xa cos agradecementos, agora o que toca é presentarnos, vale? Ela é María, que é licenciada en Xornalismo pola Universidade Complutense de Madrid e tamén ten un mestrado en Comunicación e Saúde da mesma universidade. Tes estudos de mandarín, sí, non? Pola Universidade de Lengua e Cultura de Pequín, becada polo goberno chino. A min as linguas fascínanme, envéxote moito. Bueno. E actualmente traballa en El Progreso de Lugo, onde cubre a información sanitaria e escribe un artigo semanal de opinión que tamén se publica no Diario de Pontevedra vale? E eu, que son Antía Yáñez, bueno, iba a dicir que estou aquí un pouco de chiribita porque eu son enxeñeira de camiños, vale? A priori non ten nada que ver coas letras, pero máis alá de facer as prácticas, pois nunca exercín, comecei a escribir bastante nova, e como foi ben, pois tirei por ese camiño, e cando souben do certame das mulleres que opinan son perigosas, pois axiña quixen participar, porque ademais moitas das relatoras que veñen aquí admíroas e algunhas pois teño sorte de coñecelas, entón era case como estar falando cunha amiga. E aparte dos libros, porque son escritora que teño, pois tamén son membro do comité de redacción da revista Luces e gañei o premio Xoan Carballeira de Xornalismo en 2022 por unha reportaxe sobre a saúde mental en Galicia. Vale? Entón, pois xa con isto, a min gustaríame agora dar paso a María, que eu xa falei abondo, porque eu cando lin o artigo de María, que gañou o premio o ano pasado, quedei maravillada bueno, polo artigo en xeral, pero particularmente polo seu comezo, non? Porque ti citas a... Bueno, esta podémola pasar porque, en fin... Ti citas a Yoko Ono, vale? Que di unha frase que eu non coñecía e que me pareceu increíble, que foi: cada vez que no decimos lo que queremos decir, nos estamos muriendo. As mulleres decimos pouco o que queremos decir, María. Pois, bueno, grazas a todos por vir e por invitarme. Hola, Antía, efectivamente, sí, eu penso que dicimos pouco o que queremos decir, aínda dicimos pouco, aínda hai moitas mulleres que non falan ou que non falan o suficiente e aínda temos a moitísimas mulleres por escoitar. Que estes foros, como estas xornadas de hoxe e mañá, contribúen a que escoitemos a moitas mulleres. O feminismo está nun momento moi complexo. Non é a primeira vez, nin será a última, pero este é especialmente complexo e, por tanto, penso que este é un gran momento para falar. Co gallo do 8M, tamén de vir a estas xornadas, eu estiven pensando moitísimo nun libro que lin hai moito tempo, que se chama Reacción, de Susan Faludi, que é unha activista feminista estadounidense que pois a principios dos 90 escribiu este libro porque ela percibía que había unha, digamos, un contraataque a loita da muller. As mulleres acadaran certas cotas de igualdade e creouse un clima de opinión contrario a que seguiran avanzando, non? De algún xeito pretendían que recollesen cable, acougaran un pouco. Nos hemos pasado de feminismo. Claro, por exemplo, claro, estas son cousas un pouco, o mellor, hoxe superadas, pero naquel entón tivo moitísimo, moitísimo impacto, porque falaba pois desta estatística que había de como se chegabas aos 30 sendo unha muller traballadora, independiente, cunha carreira profesional, as túas posibilidades de casar e formar unha familia eran pois dunha porcentaxe baixísima. Se chegabas aos 40, había máis posibilidades de morrer nun atentado terrorista que de casar, non? E ela sistemáticamente con cada unha destas afirmacións. Vai refutando esas afirmacións, botándoas abaixo. Fai tamén un análise dos produtos culturais da época, non? De todas estas películas de finais dos 80 como Atracción fatal, que son como unha especie de parábolas exemplarizantes, non? Que se presentan pois a unha muller solteira, con carreira, unha muller profesional desquiciada por conseguir un home, a un home que hunde practicamente a súa vida por ter un afer extramatrimonial, non? Para que seguíramos no rego da familia, de formala canto antes e tal. Ben, estas cousas ao mellor xa non son as mesmas, pero eu penso que sí que hai agora mesmo un ataque claro ao feminismo que vén por moitísimos frentes e que confío que haxa agora mesmo unha Susan Faludi por aí adiante escribindo un Reacción 2 e que o ano que vén ou o seguinte, cando sexa que llo publiquen, estemos aquí escoitándoa porque fai moitísima falta un discurso así, non? Bueno, eu contigo quería falar, porque citas no teu artigo un estudo de xornalistas galegas que ten uns anos e que caeu nese momento como un xarro de auga fría, polo menos en Galicia, non? Porque dicía que de toda a opinión publicada en medios galegos, tan só o 15% estaba firmado por mulleres. Como pensas ti que está a situación agora? Gustaríame que deras a túa percepción, pois, como escritora, como opinadora e tamén como lectora. Pois a ver, eu tamén parto da base de que son unha nena dos 90, co cal son millennial, co cal os millennials xa lemos pouco a prensa escrita, non? Aínda que aínda quedamos resistentes, pero digamos que a miña xeración foi a que empezou ca onda esta de cada vez lemos menos prensa escrita e os de detrás, os Z, bueno, xa non sei se tocaron un xornal en papel na vida, non? Pero, claro, no eido da opinión, quizáis o que eu máis consumo non sexa o xornal, a pesar de que si me gusta lelo, sobre todo, pois non en papel, pero si online, non? Eu o que vexo moito son a opinión nas redes sociais, que ten moitas diferenzas ca opinión formada e reflexionada que se pode publicar nun xornal, pero o que eu sigo vendo é que os que máis bourean son eles, non? E tamén, claro, eu atopo aí unha analoxía, porque eu agora que estou facendo unha sustitución nun centro de ensino, nun instituto, xa empezo a ver como eles saen, falan, dicen, comentan, opinan de todo, e elas cada vez, non? Máis en silencio, non vou dicir nada, vou esperar que falen eles e despois falo eu. Non? Entonces, creo que nós opinemos menos en prensa ten unha parte que ver con iso, que nós sempre imos cada vez un pouquiño a pouco, pouquiño a pouco, pouquiño a pouco, quedando máis atrás. Claro. Por como nos trata a sociedade ou como son os nosos compañeiros masculinos, pero tamén porque a nós pois fáltanos a confianza, a crenza en nós mesmas, o que sexa, non? E logo, por suposto, pois está o sistema, non? Os nosos xefes, case sempre homes, as opinións con máis visualizacións, pois moitas veces son de homes, claro, se aquí opinan 90 homes por cada 10 mulleres, pois é lóxico que, non? Que se Que se lea máis a homes, porque os números son os números. Entón, este artigo, Xesús, este estudo que eu citei no meu artigo, foi citado o ano pasado por Claudia Morán, que está por aí no público, e que foi sobre a charla que eu quixen dedicar o meu artigo gañador do premio. Entón, pareceume un número moi incontestable o de só o 15,5% dos artigos de opinión dos principais xornais galegos, eso que só analizaron os galegos, están asinados por mulleres, o 15,5. É que non es el 30, non es el 40, non estamos aí rozando a metade, non, non, o 15,5, que me pareceu alucinante. E entón, eu animo ás xornalistas galegas, que é unha plataforma de xornalistas que defenden que o xornalismo ten que ter unha perspectiva de xénero para ser verdadeiro xornalismo, a que volvan a facelo. Porque xa Non sei se é do 2018 ou 20. Xa podemos facer unha comparativa de que pasaba daquela sí, estaría ben e que pasa agora. Tamén é certo que a plataforma Xornalistas Galegas é unha plataforma integrada por mulleres xornalistas e xa sabemos que moitas veces as cousas de las mujeres pa que les vamos a dar dinero, non? <laughs> Entón, entendo que un estudo como este conleva unha serie de recursos, tempo, un investimento para, sabes, non é só chego á miña casa despois da miña xornada laboral de 8 horas e agora voume poñer a contar os artigos para poder sacar. Non, tamén temos que dignificar pois que estas cousas que nos afectan a nós, pero non só a nós, porque si só o 15,5 das mulleres escriben artigos de opinión, os homes tamén só len homes, entonces non teñen a perspectiva do máis do 50% da poboación. Estamos cegas nós, pero tamén están cegos eles, non? A este respecto. Entón, sobre isto de las cosas de las mujeres, non? Que é un pouco unha expresión que odio bastante, no teu artigo, María, citabas a Lucía Méndez, porque o ano pasado contou neste foro que cando ela comezou na profesión xornalística, a ningunha das súas compañeiras se lle pasaba pola cabeza comentar na redacción pois las cosas de las mujeres, non? Pois que tiñan que levar ao fillo ao médico, como fora o seu parto, quizáis a lactancia, non? Todas estas cousiñas que aos homes ás veces parece que lle soa a chino. Entón, ti crees que as cousas das mulleres, comiñas, comiñas, adoitan ser menos interesantes e xa non só no ámbito xornalístico, senón en xeral? Porque un exemplo que poño eu así rapidiño, este libro, eu fun nai hai 19 meses. E aínda teño que botar ás veces as contas porque as que foron nais saben que desde que pares o tempo de repente comeza a ir moito máis rápido. Non sei a que lei física responde isto, pero empeza a ir moito máis rápido. Entón, neste libro, a Susana Carmona, a autora, que é doutora en psicoloxía e en neurociencia, se non me equivoco, falaba de que ata o ano 2017, no ámbito científico, non, ninguén se interesara ou non saíra ningún estudio, hasta que o fixeron ela e o seu equipo, sobre que pasaba no cerebro das mulleres embarazadas durante o embarazo e o posparto. É dicir, ata 2017 a ninguén lle interesou eso. Por que sería? Sabes o que pasa? Ti xa sabes que as cousas das mulleres non existen en realidade. En realidade as cousas das mulleres son todas. Non hai cousas de mulleres especificamente, hai intereses. Entón, do mesmo xeito que eu leo con interés unha información ou unha opinión sobre, eu que sei, o cancro de próstata, asumo que os homes leen con interese tamén pois sobre o cancro de cérvix, poñamos por non seguir coa. Claro, isto que citas é que é curioso, e tamén o que dicía Lucía Méndez, que a min me chamara moitísimo a atención, máis que nada porque ela empezara a facer artigos, a escribir artigos máis persoais, non? Contando estas cousas que no pasado non contaba con normalidade, estaba un pouco sorprendida porque tiñan moito éxito. Pero que, claro, vamos a ver, a crianza dos fillos son cousas de mulleres? Ou o sesgo na investigación médica e na práctica clínica son cousas de mulleres? Ou, eu que sei, a crise dos cuidados son cousas de mulleres? Pois non, é que son temas universais. Que pasa ahora? Que é certo que nos enfrentamos a unha crise de atención, que as cousas van moi rápido, que a xente fíxase pouco, que precisamos constantemente novos estímulos, aparentemente, non? Entón, é obriga nosa das xornalistas feministas dar a turra constantemente e traer, recuperar para a axenda os temas que importan e ser unas feministas augafestas sempre que sexa necesario, aínda que estemos cansas, aínda que estemos fartas, que ás veces o estamos, e falar destas cousas unha e outra vez, unha e outra vez, e dar moitísimo a paliza. Non vexo outro camiño. Ti, por exemplo, que falabas antes desto, e dicías no artigo que a voz vaise perdendo cos anos, non? En referencia a esa especie de domesticación que sofren moitas nenas para que falen de determinado xeito, de determinados temas. Con determinado tono, non? E contabas un exemplo, bueno, unha cousa que che pasou sendo unha nena, que penso que é moi acaído. Por favor, lémbranos que é o que pasou e por que o sigues recordando así na túa vida adulta. Sí, bueno, este non é o meu profesor, pero podería serlo perfectamente, porque eu lembro, ademais, foi terceiro da ESO, o sea, 14, 15 anos, <clears throat> que, bueno, eu teño un ton de voz moi alto, e ademais bastante mala hostia, con perdón, e entón, cando eu estaba no medio da clase, no medio dos meus compañeiros, e ademais eu xa aí, pois xa me encamiñaba cara ao ámbito científico, non? As materias científicas, entón había mucho maromo en mi clase. Entón, cando sentía que non me escoitaban, ia elevando a voz, elevando a voz, elevando a voz, e ao final eu dicía: aquí vadesme escoitar a min, aínda que sexa só por cansina e por elevar a voz máis que a vos, porque a teño máis aguda e aquí gano yo. E entón lembro que estábamos facendo un montón de barullo na clase de plástica e ao profesor non se lle ocorre outra forma de mandarme calar que dicirme: por favor, Antía, deixa de berrar que pareces unha verdulera. Non? E quedeime super cortada porque, hombre, por suposto, eu non quería ser unha verdulera. Aí non fun capaz de ver que iso era un ataque de xénero, porque eu co tempo, cos anos, despois cando pensei niso, porque foi unha escena que me quedou gravada, mira que non me mandaron calar a min profesores ao longo da miña vida un montón, e o único do que me acordo é deste. Non sexas verdulera. Eu non quería ser unha verdulera, nin unha pija, ni unha choni, non, no. E co paso do tempo, a pregunta que me quedou é: ostras, e os meus compañeiros, cando berran, algunha vez lles dixo calade que se non queredes ser verduleros, ou calade que parecedes verduleros, a que no, no? Entón, quedoume grabado, eu creo que son cousas como esa, porque eu sí que despois lembro estar varios días dicindo: Antía, non berres, Antía, non berres, pero non era porque me dese vergonza berrar, é que me daba vergonza que me volvesen a chamar verdulera. Claro. E entón, claro, eso é unha anécdota, pero a min quedoume gravada. Cantas cousas nos dirían que a priori parece que son inocuas ou que non importan, que se nos quedan gravadas e que van facendo que cada vez falemos menos, que cada vez opinemos menos, que cada vez nos fagamos notar menos, porque eso pasa na adolescencia, eles quérense facer notar sempre a todas horas, e nós, mellor pasar desapercibidas sempre, non? Entón eu tamén fixen o meu proxecto final, o meu traballo, perdón, proxecto é de camiños, no, traballo final de máster, de mestrado do profesorado, analizando o nesgo de xénero en matemáticas, en materias STEM, porque ás materias STEM van moitos máis homes que mulleres, e tiña moito que ver con isto. Tiña moito que ver con que nos van minando a confianza pouco a pouco, pero non é que nos vayan minando a confianza de xeito directo, é dicir, se a nós chega alguén e nos di la mujer a la cocina, pois incluso nos reímos en su cara e dicimos, por favor, vólvete ao paleolítico. Incluso no paleolítico eran bastante, non, que temos un pouco esta mala concepción, no paleolítico ás veces tamén eran bastante máis igualitarios que hoxe en día, non? Pero somos capaces de ter argumentación ou incluso dicir esta persona fáltalle unha fervedura ou... Non, o problema son as cousas que están e non se ven, que están e pasan desapercibidas, non? Entonces, o que eu atopei revisando, facendo unha revisión sobre os estudos, que non había moitos, porque pa que vamos facer estudos de que as nenas son peores en STEM? Porque son las niñas, non le importa a nadie, non? Había moi pouquiños, pero os que atopei decían cousas como que os profesores, cando respondían preguntas dos nenos e das nenas, respondían en tons diferentes, que era algo casi imperceptible, o sea, o profesor non o facía adrede, non? Senón que unha terceira persoa que ia ver as clases empezou a percatarse de que o ton era condescendente, con eles era máis como retándoos a superarse, e con elas era, bueno, non te preocupes, xa está, xa pasou. Se isto se te dá mal, non te preocupes, non? Entón, ese cambio no ton, que as nenas, cando empezaban a suspender matemáticas, porque en primaria, máis ou menos a autoconcepción da capacidade matemática era máis ou menos a mesma, era cando empezaban a ser adolescentes que se separaban, as nenas empezaban a creer, cando suspendían cousas STEM, ai, é que eu non valgo para isto, lo mío son las letras. E en cambio eles, cando suspendían algo diso, era, bueno, estudiei pouco, pa seguinte xa aprobarei, non? Pero non lle fomos a unha nena en particular a dicir, eres mala en matemáticas, non, son as Son esas cousas sutís que se van coando, das que non nos percatamos, as máis perigosas, e eu creo que eses son os retos do feminismo de agora, porque os ataques directos sabemos enfrontalos, sabemos diferencialos e analizalos, pero as cousas que están e non se ven, non? Como facemos para loitar contra elas? Eu penso que ese é o que temos, non?, que concienciarnos no feminismo de agora, que xa saímos das cociñas, de cociñar, de, non? Entón, dicíasme antes de entrar, porque antes de entrar estábamos moi nerviosos, estuvamos falando un pouco pa tensión dicíasme que che parecía moi importante que che preguntase pola síndrome da impostora, porque é certo que a síndrome da impostora, como dixeron Diana e Susana, saíu varias veces nas xornadas. Non sei eu si dicir que saíu en todas as edicións, sería moito dicir, pero casi todas, di Claudia por aí que sí, que saíu, que sí. Saíu en todas. Entón, claro, eu non sou moi bo exemplo, porque eu síntome impostora en todo, porque son enxeñeira de camiños, non? E non exerzo do meu e estou por aí facendo outras cosas, non? Pero o ámbito da enxeñería, ademais, está moi masculinizado, entón, digamos, yo me crié con los lobos, <laughs> e dentro do que cabe aprendín a manexalos, non? Pero que é o que pasa no ámbito do xornalismo, sobre todo do xornalismo da opinión? Sentímonos impostoras ou sentídesvos as xornalistas de opinión impostoras? Será que eles opinan mellor? Ou teñen simplemente máis experiencia no cuñadismo? Pois mira, eu quería falar do síndrome da impostora porque teño unha teoría <laughs> que vou plantexar aquí, a ver que vos parece. Eu sei que a tendencia actual é loitar contra o síndrome da impostora e animar e chamar as compañeiras a que o superen, que o trascendan, que vayan coa cabeza ben alta a facer o que sexa para o que estean preparadas, non? E tamén, evidentemente, o síndrome da impostora racanea voces solventes que todos perdemos de escoitar porque pois esas mulleres síntese abrumadas e pensan que non poden. Son consciente de eso, por suposto que penso que hai que loitar contra eso e penso que incluso as mulleres poden ir e ser mediocres como tantísimos homes e que non pasa nada. Pero a miña teoría é que o síndrome da impostora ten cousas positivas. Bueno, que é a seguinte, eu penso que, digo porque o sufro, ti tamén, e seguro que moitísima xente, se ti sufres este síndrome, enfréntaste á cuestión que teñas que facer, pois, por exemplo, a falar aquí agora, pois con certa responsabilidade, con seriedade. Preparas o tema, ves aquí, ou o congreso médico de dermatoloxía, non sei o que sexa, co teu tema preparado, disposta a facelo ben, afrontas eso como con madurez, con seriedad, con responsabilidade. E eso o público penso que o percibe. Non? Eu cando vexo unha ponencia, penso que noto se a xente ten A leva traballada ou non? Sí, o leva traballado ou non, se ten o discurso afianzado ou non. Nese sentido, penso que o mellor o que hai que facer é universalizar ese síndrome e que todas e todos pasemos por eso. Eu pensaba Sabes que me pasa a min con iso? Unha anécdota graciosa para meter un pouco para dar un pouco de Sí, dale, que moitas dale. veces falamos de temas duros e necesitamos un pouco soltar a sonrisa. Eu que son xurado en moitos certames literarios, claro, hai moita xente que envía cosas por si suena la flauta. Vou enviar isto que teño por aquí e ao mellor teño sorte. Eu sempre que vexo algo que dá Esto pasa, eh? Vergonza. Como está escrito ou como aborda determinados temas. Eu cheguei a ver nun certame de literatura infantil un supuesto cuento de una niña que se casaba con un hombre de 80 años. Madre mía. Lo vi. Entón, eu, cando me pasa iso, digo, este ten que ser un tío. Porque son anónimos, vale? Para que sean xustos, eu sempre digo, isto ten que ser un Claro, tío. Si me apuras, esa osadía, se me apuras, un tío blanco heterosexual. Sí. 99% de acierto asegurado, sí. Sí, sen dúbida. Claro, bueno, pois precisamente por eso. Eu penso que o mellor non está mal que se democratice e que todos e todas teñamos un pouquiño ese síndrome da impostora. Eu levo un tempo pensando nesto e outro día escoitei a xornalista Nerea Pérez de las Heras dicir algo moi similar e sentime moi acompañada, verdad? Porque eu como acabo xustificando todo o que sinto de algún xeito ou outro, pensaba que esta era unha teoría miña para ir tirando e tal. Pero que máis xente pense eso, porque é verdade que é agradable como público enfrentarse a xente que vai que toma as cousas en serio, non? Bueno, que decías o xornalismo é igual que todo o demais. A inmensa maioría das estudantes son mulleres, a inmensa maioría das curritas somos mulleres, e a medida que vas subindo, é certo que hai maravillosas excepcións, pero a medida que vas subindo, por regra xeral, hai máis homes que mulleres, non? Nos cargos máis altos dos medios. Bueno, volvendo a ti, Antía, o teu artigo ten unha estructura, bueno, seguindo as leis de Newton, non? Que é tamén o título. E interésame moito saber como xurdiu esa idea de usar as leis de Newton como fío conductor e tamén en xeral de onde sacas as ideas, que é algo que sempre lle pregunto á xente porque me gusta moito saber isto, como aparecen, como se seleccionan, cal é o teu método. Pois mira, xa imos rematando aquí porque temos unha maravillosa conta atrás aquí que nos está indicando que nos queda moi pouquiño. Eu saco as ideas do día a día, pero sí que é certo que ás veces ese síndrome da impostora como que o teño moi alto e entón eu tiña clarísimo que quería participar no certame As Mulleres que Opinan, que vos animo a todas a participar porque é maravilloso. Non hai tantos <laughs> premios, sobre todo de artigos xornalísticos en galego, con dotación económica, vale? Este, bueno, este está moi ben pola dotación económica, polo que representa, por vir ata aquí a Pontevedra, por compartir o espazo con vos, con todas vos, por compartir tamén un premio con outra persoa que escribiu tamén un artigo en castelán neste caso, quero dicir, pois, todo acompañado é mellor. E entón eu tiña moi claro que quería escribir, pero non sabía de que. Claro, porque todo o que se comentaba aquí nas xornadas do ano pasado, eu sí a todo. Estaba como si fose nuestro padre nuestro, madre nuestra, ¿no? De arriba a abaixo, yo me lo sabía e eu sí a todo. Pero como tiña o síndrome da impostora moi subido nesa época, eu dixen, a ver, eu que son enxeñeira, que sei, eu de que podo falar sen sentirme unha impostora, non? E dixen, física, matemáticas. Entón, neste caso, non sei como, lembrei as leis de Newton, que todo o mundo estudou no instituto, e daquela había unha reacción, estábase falando, eu creo que o liguei, porque se falaba moito dos medios da reacción a este feminismo, non? Hasta salir ao presidente do goberno dicindo que tiña amigos de máis de 50 que pobriños que estaban aí un pouco ofendidos porque se nos había ido de las manos. Entón, a palabra reacción a mí sempre me leva, sen querer, ao principio de acción-reacción. E entón foi aí cando me lembrei das outras dúas leis e dixen, anda, podemos fiar a reacción que está tendo o feminismo hoxe en día con estas leis de Newton. Entón, como a min non me podían decir, está aquí unha xornalista hablando de física sin tener ni idea, porque, bueno, aquí somos ás veces un pouco de tú que papel, que pone en tu papelito? Que eres xornalista, ah, entonces non podes falar de ciencia. Que pone en tu papelito? Ingeniera. Ah, entonces non podes escribir libros. Entón, ocorreuseme fialo así para dicirlles, ah, é que son enxeñeira, podo falar das leis de Newton, non? Entón, pois, ligalas a iso. Eu saco as ideas do meu día a día. É certo que moitas veces quedo sen ideas, porque escribir moitas veces é un oficio solitario, entón non teño un traballo con compañeiros, non vou a unha redacción, non teño. Agora mesmo sí, porque xa vos digo que estou no instituto, pero cando paso moito tempo sen ter outro traballo que compaxinar, atópome só na casa e sí que noto esa falta de ideas. E sabes como notei que me faltaban as ideas? Porque agora, cando vou ao instituto todas as mañás, paso por unha carretera onde hai unha cigüeña. E simplemente ves a cigüeña todos os días, deume pé a... Eu quero escribir un artigo sobre unha cigüeña, non sei como, pero vou meter a cigüeña por algún lado. Entón aí decateime de que me estaba quedando sin ideas, porque sempre estaba como revisitando os mesmos temas unha e outra vez, porque son os temas que a min me interesan, Pero non saía da miña burbulla, non tiña outras olladas. Non sei se che pasa a ti eso tamén, de quedar sin ideas. Bueno, constantemente. Sí. E tamén tiro do que vou vendo, claro. Non escribo de outra cousa, en realidade. É que eu creo que estar opinando todo o tempo é moi difícil. Sí, tamén. Por iso non entendo el auge de las redes sociales de dar tu opinión todo el rato, todo el tiempo de todas as cosas. No, yo me canso. Porque é imposible, ademais. Bueno, hai xente que o fai. Hombres blancos heterosexuales, sobre todo. Sí. A Osadía. Así que non sei se queres engadir algo máis. Nada máis. Moitísimas gracias a todos. Sí, non sei se hai alguén que quere preguntar. Sí. Non sei se. Grazas. Grazas ás dúas. Se alguén quere preguntar algo, temos estes 10 minutos antes de que sexa a quenda de Noelia Adánez. Podedes levantar a man e achegámosvos un micro se lle queredes preguntar algo a Antía ou a María. Quería dicir que eu non quería deixar ao meu profesor de fondo todo o rato, pero isto debeuse terminar a pila ou algo, entón non puiden pasar a diapositiva. Mis disculpas. Alguén quere preguntar algo? No? Se non preguntamos Diana e eu, eh? Sí? Vale, pois no caso de María, que María xa foi relatora de Mulleres que Opinan na edición do ano 2022, e naquel momento María falaba da impostora que ela se sentía, porque non tiña claro que o que ela escribe maravillosamente na Contra del Progreso e de Diario de Pontevedra sexa opinión. Pasaron case 3 anos desde aquel momento. Entendiches que o que ti fas, como tantos homes que escriben opinión desde o eu e desde o seu día a día e desde a cotidianidade, sí que é opinión ou sigues tendo dúbida? Non, sigo tendo dúbidas. Ah. Eu sigo tendo dúbidas. Non quere dicir que non pense que non estea xustificado que faga eso, porque ao fin e ao cabo de que vou escribir. Pero teño dúbidas de que eso sexa opinión. Un pouco tamén supoño que porque son ás veces un pouco purista cos xéneros xornalísticos. Entón, esas elucubracións que fago ás veces ou contar a miña visita a un supermercado, pois, home, opinión, quero dicir, que opinión transmite eso? É máis ben, pois unha viñeta, non, da vida cotiá. Sigo sen ter claro que eso sexa opinión, pero estou encantada de pasar por opinadora, estar aquí e falar con todos vos, eh? Pero eso tamén o fan eles, eh? Sí, xa o sei, sí, pero que tamén dubido de que eso sexa opinión, Sí. Claro. Pero ao mellor eles non dubidan. Non, bueno, seguro. Bueno, eu vos estiven escoitando moi atentamente as dúas, de verdad, unha charla que me parece maravillosa, quedará para a posteridade de Mulleres que Opinan, porque estivo moi ben fiada. Eu vos quería comentar ou preguntar, non? Con respecto ao que dixeches ti, María, tamén, no, dos temas de mulleres, non? Que tamén recolleu Antía que si son importantes, non son importantes. E eu lle comentaba aquí en baixo a Susana é que a min os temas de mulleres me parecen os máis importantes do mundo. O sea, non entendo que non sean portada, que non, vamos, que non estean sempre na axenda mediática, non? E iso ten impacto tamén pois no feminismo. Vos quería preguntar ás dúas, tedes algún problema ou tivestes algún problema cos vosos xefes ou xefas, non o sei, por propoñer estes temas de mulleres? Alguén vos dixo que quizáis eran que non se podía falar tanto de eso ou que non tiña interese a vos en particular, vos pasou? Respondo eu brevemente, porque Sí, como non claro. teño xefe, que son autónoma, pero sí que noto, e é unha cousa bueno, que me pero repatea. Publicas, sí, ¿no? Sí, pero é unha cousa que me repatea, que ao rededor do 25N ou do 8M, de repente a bandexa de mensaxes e os mails cheos. Fasme isto, fasme tal, ves aquí, ves a cual, escribes isto, participas en... me envías tal. E eu digo, E anda, despois? non haberá máis días no ano que todo se me xunta aquí. Non? E sí que o noto, sobre todo, tamén empeza a ver, claro, eu ao principio era pois Antía é a muller, no? A cota feminina que necesitamos no xurado ou onde sea, e tamén era a cota de juventud. E eu iba moi contenta porque que guai ser isto e que guai representar isto, e agora xa me empeza a tocar un pouco, non hai máis mulleres, quero dicir, sempre tiramos as mesmas nas mesmas datas. O que eu escribo non é importante un 15 de febreiro, só é importante o 25N e o 8M, no? Xa está Antía a escribir outra vez de las mismas cosas. Eso non cho din á cara directamente, pero valo interiorizando e valo sobreentendendo. Claro. Que ademais son datas onde hai tantísimos artigos que se dilúe, non, a súa importancia, parece que se abruma o lector con, non, con eses temas e que habería que escribir deso pois todo o ano. Eu non teño exactamente ese problema cos meus xefes, pero o que sí que teño, o que sí que percibo, eu fago información sanitaria dende hai moitos anos, sí que percibo que é máis sinxelo vender, digamos, colocar temas con perspectiva de xénero agora. Tanto para convencer as fontes de que falen contigo, especificamente quero facer unha reportaxe pois sobre o infarto na muller. Eu que sei, un exemplo. Pois é máis sinxelo que atopar pois tanto cardiólogos como pacientes, como que falen contigo, que se animen, que lles pareza boa idea, que é máis sinxelo agora que antes, máis doado. Pero eso sí que o noto, e que hai máis interese tamén por esa perspectiva, o que está moi ben, porque no ámbito sanitario fai moitísima, moitísima falta, como Diana sabe perfectamente tamén. Pero, María, por exemplo, colocar un tema de saúde ou sanitaria ou de ciencia e investigación feminina e, polo tanto, universal en portada, como de fácil ou de difícil sí, non, é viable? Sí. Máis aló do mes de marzo e do mes de novembro. Sí. Sí, foi no menos. É que sen que haxa Foi no menos do que é agora, quero dicir, si hai, claro, sí que hai unha evolución en positivo máis doado iso. Colocalo que sí que che dean espazo, visibilidade, que o vean, que sí, que o acepten. Eu penso que sí. Bueno, nun medio local pequeno que é no que eu traballo, que eu sei que evidentemente hai medios que levan facendo esta toda clase de información con perspectiva de xénero dende hai moito, non? Que permea todas as seccións. Bueno, a ver, hai seccións máis permeables que outras. Deportes, pois, non é a máis permeable. Pero no que eu fago é cada vez máis doado, tanto de recibir por parte dos xefes como de convencer a xente que apareza na reportaxe de que é interesante, de que vexan a perspectiva. Sí. Bueno, pois si alguén quere preguntar algo, unha máis, e se non, dámoslles un aplauso, o noso agradecemento e os nosos parabéns por gañar ese segundo premio de opinión Mulleres que Opinan. Sí? Pois aplauso final para María e para Antía. Grazas. E lembrar que buscamos novas opinadoras que gañen este premio e que a partir do luns se abre o prazo para poder presentar os vosos artigos, pero esperade a que remate o foro para escoitar todo. E agora vai presentar Diana a Noelia. Subo, non? Bueno, se vai enchendo pouco a pouco o teatro principal. Eu vouvos a presentar a Noelia Adánez. Ela é coordinadora de opinión en público e doutora en Ciencias Políticas e Socioloxía pola Universidade Complutense de Madrid, cun mestrado en Xestión de Institucións e Empresas Culturais pola Universidade de Salamanca. O currículo de Noelia, como o de moitas que nos acompañan aquí, é moi extenso. Durante 14 anos foi docente e investigadora en centros de ensino superior. Desde o ano 2016 traballa como comunicadora e divulgadora en radio e en obradoiros. Colaborou, entre outros medios de comunicación, tamén con La Marea, con Onda Cero. É coautora de textos dramáticos e da iniciativa teatral Mujeres que se atreven. Ademais, é autora dos libros de ensaios Vivir en el tiempo, Mujeres e imaginación literaria e Parentesco animal, los feminismos incómodos de Doris Lessing e Kate Millett. Ademais, faime moita ilusión que estea hoxe Noelia aquí, porque é a miña xefa tamén, unha das miñas xefas. Eu, ao contrario que Antía Yáñez, teño varias, porque nesta profesión casi todas ou moitas de nós estamos pluriempleadas. E ademais, quero agradecer que aceptara a invitación e tamén bueno, pois coordinar a sección de opinión en público que penso, creo eu, que debe ser dos xornais do Estado que conta con máis firmas femeninas. Así que, benvida, Noelia, moitas gracias. Gracias. Bueno, yo no sabía en primer lugar que iba a estar aquí sola, o sea, igual me lo hubiera pensado. Raquel, vente, me haces compañía. Me da mucha vergüenza estar sola. Muchísimas gracias, estoy encantada de estar aquí, estoy muy agradecida tanto a la Diputación como al Concello, claro, de Pontevedra, y muy agradecida también a las organizadoras, a Susana Pedreira y a Diana López Varela por haberme invitado. Me dan ganas de saltarme el guión que tenía preparado y contar otras cosas, porque me da la sensación de que sería bastante más entretenido. Pero bueno, voy a ver si consigo guardar un equilibrio entre lo que había pensado contaros, que tiene que ver con mi propia experiencia, pero también con mi deseo de generar un poco de reflexión en torno a esto, ¿no? De coordinar opinión con una perspectiva feminista o de género. Yo llevo en público, perdón, coordinando opinión un poquito más de un año, o sea que no llevo demasiado tiempo, pero he escrito mucha opinión para digitales en los últimos años de mi vida, para Público, para Contextos, para La Marea, y durante bastantes años también hablaba en tertulias en Onda Cero, en el programa de Julia Otero, o sea que esto de la opinión pues lo llevo haciendo un tiempo, ¿no? Llevo mucho tiempo dando opinión y ahora dándola y coordinando. Yo me alegro muchísimo de que estemos aquí, me parece que esta es una iniciativa maravillosa, necesaria, que tiene que haber esto todo el tiempo y en todas partes, es decir, que las mujeres tenemos que podernos reunir para hablar de lo que pasa, en este caso de lo que pasa en el ámbito del periodismo y concretamente de la opinión, y creo que cada vez va a ser más necesario porque la situación se está complicando bastante. Creo que todas somos muy conscientes de eso y en este sentido yo, la verdad, lo que traía eran sobre todo malas noticias, por lo menos desde el ámbito en el que me encuentro y además viendo el mundo así en primera línea, desde el periodismo, las noticias son malísimas, son muy malas. Estas jornadas nacieron en el año 2018, es un año importantísimo para el feminismo de la tercera o de la cuarta ola, según como queramos tirar para atrás, porque es el año del Me Too y parecía que había una efervescencia muy fuerte a escala global y que se estaba avanzando en una agenda feminista, además de un feminismo popular, digamos, en el que cabían muchos planteamientos y sensibilidades distintas. Pero al mismo tiempo, de forma simultánea, en 2018 ya Trump había ganado unas primeras elecciones en Estados Unidos y en 2018 ya estaba habiendo un cuestionamiento muy fuerte, incluso dentro del propio feminismo, sobre el alcance que iba a tener el Me Too y sobre en qué medida no iba a generar una reacción, ¿no? Esto se ha comentado antes aquí también por mis predecesoras. Estamos en un momento de reacción, desde el mismo momento, o sea, en paralelo, digamos, a la emergencia de ese feminismo, hay ya una reacción frente a él, ¿no? También han comentado, creo, Antía, never forget los amigos de Pedro Sánchez, ¿no? O sea, esto tenemos que tenerlo todas muy presente. Y esta reacción frente a un feminismo popular de amplio espectro se está intensificando en los últimos años, pues por el auge de las extremas derechas y del pensamiento reaccionario, que además ellos sí han conquistado espacio en las instituciones, sí han conquistado espacio en la conversación pública a través de medios de comunicación, de páginas web compradas y, por supuesto, a través del control de los algoritmos. Entonces, en este sentido, como digo, muy malas noticias. Yo creo que el feminismo popular, en el que depositamos muchísimas esperanzas hace unos 7 u 8 años, no ha llegado donde sí ha llegado la misoginia popular. Porque además las extremas derechas han utilizado el feminismo como centro, digamos, argumental en sus batallas culturales. Y más malas noticias, han ganado sus guerras culturales, las han ganado absolutamente todas. Malas noticias también traigo con relación al periodismo. La cultura periodística está atravesada por el género, es una cultura generizada y es elitista. Y por tanto la cultura opinativa también es elitista y está generizada. Pensábamos que las redes sociales, pensábamos hace 15 años, 18 años como mucho, que las redes sociales iban a servir para democratizar la opinión, el pensamiento, incluso pensábamos que iban a democratizar el conocimiento. No ha pasado nada de esto, las redes sociales han servido para fracturar a las sociedades, para difundir fake news y desinformación y para desprestigiar la agenda feminista. y las distintas sensibilidades que cabían hasta hace no mucho dentro de ella. Entonces, con este panorama, las mujeres lo tienen muy complicado para opinar porque o bien no pueden intervenir en el debate público por falta de recursos materiales o simbólicos para hacerlo, o porque temen las consecuencias de estar en el debate público, es decir, de tener una presencia en el debate público, o bien lo hacen, pero lo hacen bajo parámetros que no contribuyen a cambiar los marcos patriarcales que nos oprimen. Esto es lo que yo me he venido encontrando y sobre esto es sobre lo que vengo reflexionando en el último año. O no están, o están de manera muy limitada y coartándose y autocensurándose porque tienen miedo a las consecuencias que pueda tener esto en forma de ataques misóginos, o directamente lo que hacen, digamos, no tiene excesivo recorrido. Siento expresarlo en estos términos. Bueno, el añorado Mark Fisher señaló en una reseña a un libro de Nick Couldry que publicó en el año 2011, que se titula Speak to Me, es un texto corto, pero yo siempre lo tengo muy presente, que la cultura corporativa neoliberal, y no olvidemos que los medios de comunicación también somos empresas, constantemente nos invita a participar, a unirnos al debate, a hacernos oír, pero esta invitación es tramposa, decía Mark Fisher, en la medida en que los términos del debate están configurados de forma que no solo no cuestionan el neoliberalismo, sino que contribuyen a su perpetuación. Esto supone muy a menudo que las mujeres y las disidencias sexuales también hablan, pero no son escuchadas. Sus opiniones son consumidas, pero no son atendidas. Y yo cuando coordino y me hago cargo de opiniones escritas por mujeres, me doy perfecta cuenta de esto. No en todos los casos, pero sí en una parte muy importante de ellos. Opinar es una forma muy concreta de intervenir en el debate público, tenemos que tener esto presente, aunque sea un lugar común, una forma muy, muy concreta. El espacio de opinión es el lugar donde las élites comunicativas debaten sobre cuestiones de interés general desde posiciones distinguidas y que les permiten moldear la opinión pública e influir en la acción política. Opinar en un medio escrito es escribir, claro, tribunas y análisis sobre temas de actualidad, sobre cuestiones de relevancia política, social o cultural. Se puede hacer de muchas maneras. En general, mi experiencia es que las mujeres tienden a escribir tribunas o columnas en dos registros particularmente. Uno es el del testimonio personal, a partir del cual ellas avanzan, digamos, análisis de tipo básicamente social, y otro es algo así como, yo he anotado aquí, comentario político literario. Hoy, por ejemplo, yo aquí siento que tengo a dos mujeres representando esto mismo, ¿no? Con Diana López Varela trabajamos mucho la crítica social específica, porque trabajamos mucho temas que tienen que ver con sus intereses y con una perspectiva claramente feminista. Con Antía Yáñez yo he trabajado menos, pero he trabajado en algún momento, y Antía es una persona que podría entrar dentro de mi categoría comentario político literario. De hecho, ella ha hecho unos perfiles maravillosos de políticos gallegos y estarían un poco en ese apartado, por llamarlo de alguna manera. Los hombres dominan todos los demás y los demás son más. Los hombres hacen crítica social específica, crítica social genérica, hacen tribunas políticas, hablan supuestamente desde el expertise, cuando no tienen el expertise da igual porque ellos hablan también. Dominan todo lo que llamamos lo político, normalmente las mujeres están más encaminadas hacia lo social. Yo muchas veces me pregunto si para que las cosas no fueran diferentes no haría falta no tanto que ellas hablaran de otros temas, cuanto que le concediéramos a los temas que ellas tratan la importancia que de verdad tienen. Y eso implicaría revolucionar la propia jerarquía del periódico y ver el periódico como otra cosa diferente y entender también la comunicación como una herramienta al servicio de estrategias emancipatorias. Y esto no siempre es así, también porque los periódicos, vuelvo a decir, son empresas. Opinar para las mujeres no es nada fácil. Esto que pone 21:05 quiere decir que tengo 21 minutos. Vale. No es fácil tomar posición o partido porque muy a menudo se encuentran con que no tienen la posibilidad de hacerlo porque no tienen los recursos materiales o simbólicos para hacerlo. Por ejemplo, yo espero que no les importe, voy a utilizaros a vosotras como ejemplo porque otros no están aquí, igual se enfadan. Pero yo sé que Diana y Antía son madres y lo sé porque cuando han trabajado conmigo me han tenido que decir: ahora no puedo escribir, tendrás que esperar a la noche para que te mande las cosas. Los hombres con los que trabajo, que numéricamente son más que las mujeres, nunca me dicen cuándo trabajan y generalmente además trabajan a cualquier hora del día y lo tienen todo listo muy rápido y pueden escribir sobre cualquier tema. Las mujeres con las que trabajo necesitan más acompañamiento, cosa que no me molesta en absoluto, al contrario, entiendo que así es una labor, digamos, bilateral y que nos enriquece a todas, pero es verdad que preguntan mucho más de qué quieres que escriba, están mucho más abiertas a que yo les plantee un tema o les diga que preferiría que no a una propuesta que me hacen. Es otra manera totalmente diferente de trabajar y para ellas es mucho más difícil, objetivamente es mucho más difícil. También porque están muy precarizadas, ¿no? Diana lo mencionaba hace un momento, ella tiene muchas personas para las que trabaja, esto quiere decir que tiene muchos empleos distintos y todos muy mal pagados. Y claro, si además eres madre y tu pareja, por lo que sea, que tiene también que ver con la distribución de los roles de género, con el patriarcado, tu pareja tiene un trabajo más estable, pues lo normal es que tú seas quien escribe en casa, y en casa es donde están los hijos, ¿no? Y entonces serás quien escribe en casa, pero también te ocuparás de más cosas de la casa. Yo esto me lo encuentro todo el tiempo. Es como trabajan las mujeres que trabajan conmigo, la mayor parte de ellas, ¿eh? Sobre todo en ciertos tramos de edad. Por otro lado, para ellas tampoco es fácil asumir el riesgo de los señalamientos y de las críticas que no solo se dirigen hacia las ideas que ellas tienen o expresan, sino que se dirigen directamente hacia sus personas. Y esto es muy importante también que lo entendamos. Las mujeres necesitan una mayor protección, no solo un mayor acompañamiento, una mayor protección también, porque las mujeres estamos históricamente saturadas de identidad. No podemos, superar la identidad que otros nos imputan, ¿no? Que proyectan sobre nosotras. Estamos como en una especie de proceso de definición permanente. Los hombres pueden evolucionar, nosotras no, nosotras tenemos que ser siempre la mujer. Cuando una mujer opina, no es Diana López Varela o Antía Yáñez, es la mujer. Así es como se las percibe socialmente. Las opiniones engrandecen a los hombres, a las mujeres las comprometen. Se convierte en una especie de lupa gigantesca a través de la cual las miran. Y claro, cuando te miran con una lupa, pues en general lo que encuentran son defectos, son carencias. Entonces las mujeres que opinan tienen carencias. Los hombres que opinan son magníficos, son estupendos porque son capaces de hablar de cualquier cosa. Esto implica al menos dos problemas distintos que afectan a la representación de las experiencias y de las subjetividades de las mujeres en el espacio de la conversación pública. Uno muy evidente es el de que hay un menor número de mujeres escribiendo y el otro es el de la especialización de las mujeres en temas que se consideran típicos de la agenda feminista, desde la violencia de género hasta la brecha salarial, pasando por la precariedad laboral o la feminización de la pobreza, por poner unos cuantos que a mí personalmente también me interesan especialmente. Menos mujeres opinando, las que lo hacen mucho más especializadas, ¿no? Mucho más centradas en estas cuestiones concretas. No es solamente que la forma en cómo escriben, como conté antes, es distinta, sino que también los temas que tratan son mucho más específicos. Ya lo dijo Mary Beard en este libro que seguramente muchas habéis leído, Mujeres y Poder, por cierto, también de 2018, muchas cosas pasaron en 2018. La relación entre las mujeres y el discurso público es culturalmente incómoda, decía ella. Evidentemente esta relación ha cambiado mucho con el tiempo. El discurso público es un artefacto de la modernidad, es decir, de la contemporaneidad. Antes de que existiera discurso público había espacios en los que las mujeres podían hablar, sobre todo en el ámbito doméstico, y otros en los que no, más cercanos al ágora pública. Cuando las mujeres alzaban la voz en esos otros lugares, en nuestro entorno occidental eran inmediatamente silenciadas. Las mujeres durante los siglos XVI, XVII y parte del XVIII fueron muy silenciadas por la Iglesia, fueron muy silenciadas por las fuerzas vivas. A partir del XIX más o menos, como digo, cuando se inaugura la modernidad, las mujeres empiezan a querer hablar en eso que surge como esfera pública. Pues en España tenemos a una columnista, como diría ella, de categoría, Emilia Pardo Bazán, queriendo hablar todo el tiempo, ¿no? Y reclamándole a sus contemporáneos hombres que ella quiere hablar, que quiere tomar la palabra. Las mujeres han ido tomando la palabra en los siglos XIX y XX y en el XXI hemos ido conquistando la palabra. Pero no sé hasta qué punto lo que hemos generado es un soliloquio. Esto es una cosa que a mí me obsesiona como coordinadora de un espacio de opinión. No sé hasta qué punto estamos en un soliloquio y no hemos conseguido todavía entablar un diálogo con esa otra parte de la sociedad que nos oye, pero que no nos escucha, ¿no? Esto es una cosa sobre la que, si queréis, podemos hablar después. Nos tenemos que dar cuenta de que, como dice Gilly B.K. en un libro que yo me compré, porque soy así de cándida, a pesar de tener ya una edad, soy muy cándida, y cuando me contrataron para coordinar la sección de opinión público, me compré un libro, pensando yo, tengo que leerme este libro para yo, como si yo ya no hubiera leído muchos libros y hubiera hecho mucha opinión, pero bueno. Pero es verdad que es un libro que está muy guay y que ahora lo he recuperado para pensar un poco qué os iba a contar aquí. No se ha traducido al castellano, es una pena. Pero se titula Gender, Media and Voice y es un libro que se publica en 2020. Y en este libro su autora, Gilly B.K., dice cosas muy interesantes, por ejemplo, las razones por las que las personas pueden no tener el tipo de capital simbólico que las posiciona como líderes de opinión no tienen que ver con sus déficits individuales, sino con un terreno cultural más amplio que es misógino, es racista, es capacitista, es clasista y es queerfóbico, porque también, si queréis, podemos hablar de que a día de hoy no tengo ni una opinadora racializada en la sección. Y lo difícil que es tenerla, que no es porque yo no la busque, es que es muy difícil porque no se sienten seguras ni protegidas, por más que lo intentemos, ¿no? Esta autora que os digo, Gilly B.K., habla de injusticia comunicativa. Me gusta este concepto porque creo que transmite bien todo lo que estoy contando. La injusticia comunicativa tiene dos dimensiones. Opinar supone una experiencia contradictoria para las mujeres porque a menudo se ven en la obligación de tomar la palabra y al mismo tiempo este acto siempre está en cierto modo condicionado por la posibilidad de la violencia y otro tipo de repercusiones misóginas. Y esto es algo también que me ha hecho a mí pensar mucho, porque yo presiono a muchas mujeres para que escriban. O sea, realmente presiono a las mujeres para que escriban. O sea, les digo, no te das cuenta de que donde tú no estás va a haber siempre un hombre, tu voz es muy importante, esto es de vital importancia que tú opines. Yo me doy cuenta de que presiono y muchas veces no tomo en consideración el temor que ellas sienten a las consecuencias que tiene tener una voz pública. Soy desconsiderada con ellas. O sea, es una cosa que también venir aquí me ha hecho pensar en esto y me parece interesante y también os estoy muy agradecida de traerme, porque esto son cosas que también mi trabajo cotidiano no me permite detenerme, ¿no? O sea, yo quiero hacer mi trabajo, entonces no tengo mucho tiempo de reflexionar a veces sobre cómo lo hago. Y es importante que yo también me dé cuenta de esto, ¿no? De cuánto presiono a las mujeres. Y lo hago mucho, lo hago mucho. Muchas mujeres dejan de opinar o se inhiben de hacerlo porque no quieren pagar el precio, como digo, que supone tener una voz. Y esto es un problema porque tener voz debería ser parte esencial de nuestra humana condición. Tener voz implica transitar un proceso de encarnación y de subjetivación fundamentado socialmente, dado que el valor de una voz, es decir, la autoridad y la legitimidad, depende de su conexión con las normas sociales y culturales y las condiciones simbólicas y materiales. Sin voz estamos condenadas a la invisibilidad, carecemos de existencia social y esto es muy grave. Y yo por eso también me pongo pesada, pero al mismo tiempo me doy cuenta y he vivido, o sea, quiero decir, he tenido experiencias muy concretas de lo que ha significado presionar a mujeres para que hablaran, ¿no? Y de cómo ellas se van retirando después poco a poco, porque se sienten incapaces de adquirir según qué compromisos, ¿no? Y de, como digo, afrontar también según qué consecuencias. ¿Qué podemos hacer? ¿No? Sería un poco la cosa, ¿no? ¿Qué hacemos? Bueno, en ese libro que os digo, tan conocido de Mary Beard, ella dice que el problema no es que las mujeres no tengamos voz, El problema es qué podemos hacer para analizar las fallas y las fracturas, ¿no?, de un sistema que no nos deja hablar en nuestros propios términos. ¿Qué podemos hacer? Sería la pregunta que yo os lanzo ahora porque tenemos, creo que, oportunidad de hablar un poquito al respecto. Yo la verdad es que no lo sé, porque también tengo todavía peores noticias. El avance de la extrema derecha y el pensamiento reaccionario y el clima belicista y militarista que se vive está teniendo una implicación clara para mí, que estoy trabajando en un medio progresista y feminista, imaginaos en otros medios lo que debe estar pasando, que es que hay un desplazamiento de los temas de interés hacia todo lo que tiene que ver con la política dura, vamos a llamarlo así, y por la geopolítica. Y además hay una remasculinización de la esfera pública, porque el clima de guerra en el que estamos adentrándonos lo favorece. ¿Qué estoy percibiendo yo desde más o menos el principio de año? Cada vez más hombres quieren opinar. Había hasta hace no muchos meses un poco como de autocontrol. Ahora tengo un aluvión de señores que quieren opinar, porque de geopolítica los señores saben una barbaridad. Da igual que no hayan leído un libro en su vida sobre el tema, o que hayan leído 3 o 10, o que a lo mejor ciertamente tengan un criterio y una opinión y un parecer, y que incluso tenga hasta relevancia. Pero es que son muchos y tienen mucho tiempo para estas cosas. Y es muy difícil a cambio encontrar mujeres que quieran enfocarse en este tipo de cuestiones, porque se sienten sobrepasadas y porque se sienten, pues por esto que comentaban antes también las compañeras, el síndrome de la impostora, que yo decía también la compañera que universalizarlo, yo sin embargo soy partidaria de abolirlo, porque ya está bien también de tener síndromes, ya está bien también de patologizar hábitos que tenemos que se los debemos a la sociedad en la que vivimos y en este caso al orden patriarcal. Entonces no asumamos ni siquiera el lenguaje patológico para hablar de las desigualdades y las barreras con las que nos enfrentamos las mujeres y las disidencias cuando queremos, y no os digo nada si esto intersecciona con clase y con raza, cuando queremos hablar y tener voz y dar nuestra opinión sobre las cosas, ¿no?, que importan. Bueno, pues yo como he corrido, no sé. Ah, bueno, que qué podemos hacer? Decía yo, pues que no lo sé, también me contesto yo aquí misma, digo, pues no lo sé. Yo he venido con malas noticias, os decía, sobre todo, la verdad que sí, que he venido con muy malas noticias. Yo también noto que mi relación con los hombres que opinan en la sección también tiene, o sea, mi experiencia puede ya tener bastante relación también con mi edad. Me imagino que si yo, en lugar de estar haciendo este trabajo con 51 años que tengo, lo estuviera haciendo con 37, sería todo más difícil. Eso también me parece importante. Es verdad que la edad me ha permitido también tener una relación más impositiva con los hombres con los que trabajo, que no, con todo y con eso no es fácil muchas veces, pero bueno, se va consiguiendo. Y quizá lo que más me cuesta en este punto con ellos es explicarles que se hagan a un lado. Eso cuesta muchísimo, que se hagan a un lado, o sea, que dejen... O sea, todavía hay señores que me pueden escribir un análisis del último 8M, perfectamente, ¿eh? Y lo mandan. Y además dicen, bueno, yo como mi enfoque era sociológico no pensé, pero es que no eres enfoque solo, eres también una subjetividad, o debería serlo, ¿no? Y si es la subjetividad de un catedrático de sociología, pero no dejas de ser una persona mayor que representa toda una serie de cosas. El enfoque no lo es todo, en opinión, ¿no? También importa la subjetividad, importa la experiencia. Bueno, yo os traía así como para acabar y bueno, con un poco de, como de alegría o de no sé cómo llamarlo, de, sí, de alegría. Es que no me alegra mucho, pero bueno. Bueno, estimulante, es estimulante. Leer a Bell Hooks es estimulante. A mí siempre que me encuentro muy decaída, yo leo a Bell Hooks. A cada una, pues por lo que le da. Yo además me la leo mucho, me la leo en inglés, me la leo en castellano, me gusta mucho. Es una persona que por lo que sea me resulta inspiradora. Ha habido mujeres de las que he aprendido muchísimo, intelectuales. Para mí la intelectual feminista más importante Es Joan Scott, que es una historiadora, y sin embargo, pues Joan Scott no me inspira lo que me inspira Bell Hooks. Entonces yo cuando me desespero y cuando preparé un poco esta intervención, acabé así un poco de bajona, ¿no? También por el tiempo, por el momento que estamos viviendo en el mundo, ¿no? Y porque, como os digo, trabajando en un periódico tienes presente lo que está pasando las 24 horas del día y no estoy emocionalmente en mi mejor momento. Es lógico que esté afectada, nos pasa a casi todo el mundo que estamos trabajando en medios. Pues volví sobre Bell Hooks y entonces solo os quiero recordar que ella dice que además allá como está toda traducida, hay un volumen de ella que han llamado Respondona, que es una traducción que es muy simpática de esta expresión que utiliza Speak Out. Dice en ese volumen que hablar es un acto de resistencia política, es una forma de iniciar el camino de la sanación. Hablar es la manera de que las mujeres dejemos de ser objetos y pasemos a ser sujetos, y hablar es también el modo de adquirir conciencia política. Por tanto, tenemos que hablar, tenemos que opinar, tenemos que hacerlo en la medida de lo posible, saliendo del soliloquio al que nos hemos acostumbrado, porque hay mucho soliloquio. Ahora más que nunca tenemos que hablar para ser escuchadas, tenemos que imponernos, y para eso hay que hacer un trabajo con la vulnerabilidad de las mujeres y de los feminismos muy serio, pero este es otro tema y es un jardín en el que no me voy a meter. Tenemos que imponernos, decía, porque el horizonte es muy oscuro. Las feministas tenemos, creo, hoy, a pesar de nuestras diferencias, que son muchas, un mensaje y tenemos una inercia política que se tiene que poder resumir en que todas las vidas importan. Todas las vidas importan. Este es el mensaje feminista que creo, en torno al que creo que tenemos que reunirnos otra vez todas, pues por este contexto que digo reaccionario y belicista en el que nos encontramos. Y tenemos que decirlo, tenemos que decir que todas las vidas importan. Con esto ya yo quiero terminar a 4 minutos y así dejamos más tiempo para el debate. Gracias. Gracias, Noelia, qué charla más interesante, cuánto aprendemos contigo, creo que todas. Os quiero recordar, antes de pasar a las preguntas, que los libros de Noelia están en ese punto de venta de libros, junto con los de las otras compañeras que tienen libro publicado, en la entrada del teatro principal y que se pueden comprar, e incluso supongo que las ponentes os los podrán firmar en un ratito. Bueno, quería dar paso a las preguntas. No sé si hay alguien del público que le apetece preguntarle algo a Noelia, que nos lo haga saber, que levante la mano. Ahí hay una compañera. Hola, gracias, Noelia. Mi pregunta es, que soy lectora de opinión, especialmente me gusta, de Público, y tengo el vicio o la mala costumbre de, después de leer el artículo, voy a los comentarios para ver qué opina la gente que ha leído eso, si lo ha interpretado como yo lo he interpretado, no sé. Y yo como feminista también me encuentro que no son los mismos comentarios los que reciben normalmente las mujeres que opinan que la de los hombres que opinan, y sobre todo los comentarios que reciben por parte de hombres esas mujeres. Y siempre me quedo con la duda de contesto, pongo mi comentario a favor o en contra, o no, me parece como una falta de respeto opinar en contra de la persona que escribe. Como coordinadora de opinión para el medio, ¿qué es lo mejor? ¿Que se opine? ¿Que no? ¿Tú ves esa diferencia entre cómo los comentarios de hombres y de mujeres a hombres y a mujeres? Sí, sí, muchas gracias por tu pregunta y por leer Público. Sí, son totalmente distintos, totalmente distintos. Bueno, esto tiene que ver con lo que he tratado de explicar antes. Yo creo que a los hombres no se les juzga por lo que opinan, a las mujeres sí. No solamente se las juzga, sino que se las define por lo que opinan. Y luego, o sea, hay una violencia simbólica hacia las mujeres descomunal. En medios, en las redes sociales, es muchísimo mayor. Pero eso os pasará a vosotras si tenéis perfiles en redes sociales. Yo siempre cuento que cuando hace tiempo, tampoco tanto, hace a lo mejor 5 o 6 años, lo cuento porque es algo que tengo como muy observado. Bueno, cuando estaba en la tertulia de Julia Otero, Los comentarios que recibía en redes de odio, cuando ya empezó la cosa a ponerse muy dura, tenían más que ver con mis puntos de vista, ¿no? O sea, que era una mujer de izquierdas y feminista y todo esto. Y sin embargo, con el tiempo, ahora ya no entro ahí, pero de vez en cuando me cae alguna, y son categorizaciones de mi persona. Y entonces ya no es sobre lo que pienso, sino sobre quién parezco ser en función de lo que pienso. O sea, que se ve ahí también cómo se han ido, ¿no? O sea, cómo esta reacción es contra el feminismo también, contra los avances feministas, en el sentido de las mujeres estamos empezando a salir de la inmanencia, es decir, a sublevarnos contra la idea de ser solo una mujer opinando y no ser Diana López Varela o Antía Yáñez opinando. Pues ahora nos están queriendo colocar otra vez en la situación de ser una mujer que opina. Y entonces las respuestas y los comentarios que recibes ya no tienen que ver con los argumentos y con el contenido de lo que planteas, tienen que ver directamente con el hecho de que seas una mujer. Charo, no sé qué, bueno, estas cosas, ¿no? Sí, yo noto la diferencia. Y luego, la verdad, como lectora no sé qué haría. O sea, yo en general ya rehuyo los debates en esos espacios, ¿no? Porque además creo que están tan intoxicados que no me parece que valga la pena. No sé si he respondido a tu pregunta. Sí. Había por aquí también... Sí, creo que hay alguna pregunta más. Ah, de Inés. Ai, aí. Pero hai outra persona alí. Sí. Da igual, vai haber tempo para as dúas, eh? Bueno, sería una pregunta doble. Bueno, yo soy, bueno, no sé si prefieres que te hagas las dos preguntas a la vez y después me respondes, una por una, como... Lo que prefieras, me da igual, lo que te... La primera pregunta sería, bueno, por lo que hablabas antes, las mujeres periodistas, ¿no? Las que trabajáis en opinión, normalmente hablabais que os dirigíais más a temas sociales, temas de feminismo, de, bueno, maternidad, de experiencia como mujer, violencia de género y demás. Y, sin embargo, el resto de los ámbitos están un poco más, como que no tenéis oportunidad de hablar tanto de ese ámbito. Entonces, realmente, no sé si es por un tema de si las mujeres quieren hablar, no prefieren no hablar de esos otros temas o no se sienten como suficientemente con la suficiente experiencia como para hablar de esos temas, o si es por un tema ya que socialmente no se te deja, ¿no? Y por otro lado, también quería preguntar que los hombres dentro del periodismo, pues habrá de todo tipo de temas, pero ellos no escriben de temas sociales por una falta de interés de temas sociales o porque se encuentran como las mujeres que como que no se sienten capacitados para hablar de esos temas. Sí, muchas gracias por tu pregunta. Bueno, tus dos preguntas. Ah, esta es la primera. Es larga tu pregunta, muy interesante, muchas gracias por hacerla. Yo creo que son las dos cosas al mismo tiempo. O sea, por un lado, las mujeres tienden a encontrarse más seguras hablando de temas con los que les parece que tienen una relación mayor de cercanía o proximidad, y lo social es que es como el paso siguiente a lo doméstico. Es que estamos todavía ahí, o sea, habría que seguir transitando en esa dirección. Y por otro lado, yo creo que también las mujeres ven, o sea, hacen una lectura de la realidad en la que tienen, por ejemplo, que desarrollarse profesionalmente. Entonces ven que en los medios la mayor parte de las firmas son de hombres. Cuando se trata de hablar de política con mayúscula o ahora, como os digo, de política internacional y de geopolítica, entonces se inhiben. Yo ahora estoy buscando siempre desesperadamente mujeres que hablen de geopolítica y estoy segura de que tiene que haberlas. Yo estudié en una facultad de ciencias políticas y estaba llena de mujeres. Y muchas hicieron la especialidad internacional. ¿Dónde están esas mujeres? Habrá mujeres que quieran escribir. Me pongo en contacto con ellas y con las que hay, digamos, que estén activas en estos ámbitos. Y es muy difícil que quieran. Las que están en la universidad están muy sobrepasadas de trabajo burocrático, tienen familias, les da miedo opinar. Ahora con el tema de las extremas derechas, por ejemplo, en Público hemos montado un especial sobre reacción y avance de la extrema derecha en, sobre todo, Europa y Estados Unidos. Y yo me he empeñado, porque he trabajado en la coordinación, que hubiera como poco la mitad de mujeres, pero no por un tema de cuotas, sino porque es que estaba segura de que teníamos que poder encontrar mujeres que trataran los distintos aspectos que queríamos que se incluyeran en el especial sobre este asunto. Pues algunos noes que he recibido tenían que ver con, directamente, la exposición pública me da miedo tratándose de estos temas. Ojo, por eso decía que esto que en 2018 era problemático, en 2025 y 26 va a ser muy problemático. Si ya en 2020 no había mujeres hablando de política internacional, en 2025 y 26, hablando de extremas derechas, que es un tema importantísimo, va a haber cada vez menos mujeres, porque la agresividad con la que esos sectores sociales y políticos responden, sobre todo cuando estás trabajando en un medio de izquierdas, es brutal. Y entonces no quieren dar su opinión. Entonces creo que se trata de una convergencia de ambas cosas. No sé si he respondido. Sí, gracias. No sé si tiene otra pregunta ella o pasamos... Sí, bueno, sí, vamos a alternar. Creo que hay otra persona, otra compañera que es Inés Martín Rodrigo, que estará por la tarde también con su propia ponencia. Así ya. Ah, ¿tienes que sostenerlo tú? ¿Por qué? ¿No me dejas que lo coja yo? Vale. Inés, que no te ven capaz de coger el micrófono. No, pobre, le habían mandado esto. Hola, Noelia. ¿Qué Hola, tal? ¿qué tal? ¿Cómo estás? Que ha sido un placer escucharte. Gracias. Esto que estás planteando, tú te has autodefinido como periodista de izquierdas y feminista. Y eso me ha hecho preguntarme una cuestión que me llevaba rondando desde que has hecho esa doble categorización sobre lo que escriben las mujeres que opinan, que la primera tiene más que ver con ese universo femenino o esos temas mal llamados femeninos, sí. Y la segunda tiene que ver con, creo que has dicho, escribir sobre política de un modo literario, ¿no? Más o menos, ¿no? Sí. Si no recuerdo mal, ¿no? Entonces, desde que has hecho esa categorización, yo me lo iba planteando y cuando tú te has autodefinido de ese modo, ya la pregunta como que se me ha hecho muy evidente y es, ¿tú crees que esto de lo que has hablado, esta problemática que has planteado, la sufren, porque en realidad se trata de sufrir, igual las periodistas opinadoras conservadoras? No. No. Creo que no, y creo que sufren otras cosas. Gracias. Gracias a ti. Es una pregunta superimportante. Yo creo que sufren otras cosas. Por ejemplo, creo que en un medio de derechas no se van a dar los debates que nosotras hemos podido vivir en los últimos tiempos en torno a las distintas sensibilidades feministas que hay en la sociedad, hoy por hoy, y a un poco cuál iba a ser nuestra posición editorial respecto de estos temas. Estoy segura de que eso en un medio de derechas no está pasando, está habiendo otro tipo de debates. También me doy cuenta, hablando con compañeras que trabajan en otro tipo de medios, que están más generizados y que yo cuando estoy en el periódico, o sea, en las reuniones del periódico, tengo una posición de autoridad como feminista. Estoy segura de que en otros medios con otras orientaciones ideológicas eso no pasa. Claro, aquí sí pasa, porque hay un compromiso que es una declaración de intenciones y es también una marca de identidad de la propia cabecera. Entonces no podríamos no ser consecuente con eso. Es un medio dirigido por una mujer, Virginia Pérez Alonso, es una mujer feminista, entonces yo me enfrento a estos problemas. Me imagino que compañeras en otros medios diferentes se enfrentan a otro tipo de problemas y me consta, ¿no?, por conversaciones que mantienes y sé lo que pasa en otros lugares. Pero claro, os cuento un poco lo que pasa en el mío, que también es un poco un espacio Vinculado a otros activismos que yo tengo. Entonces, claro, no es una reflexión que traigo solo como trabajadora en un periódico, sino también como persona que siempre ha estado vinculada al pensamiento de izquierdas, ¿no? A través de los libros, de los talleres, del teatro y de todo lo que he hecho, ¿no? Pero me parece una pregunta superinteresante porque estaría muy bien, a lo mejor habrá hablado yo con otra compañera de otro tipo de medio, con otra orientación, como digo, ideológica, porque seguramente hubiéramos encontrado experiencias distintas, ¿no? Sí, lo decía sobre todo porque yo tengo la sensación de que ese miedo o ese temor a la exposición pública, ese miedo Dale el micro. A sufrir. ¿Está bien? Lo decía sobre todo porque ese miedo a la exposición pública que lleva a muchas mujeres opinadoras pues a no escribir sobre ciertos temas o simplemente no escribir y con lo cual permanecer calladas y renunciar a su propia voz, yo no lo percibo igual en periodistas conservadoras que lejos de haber caído en ese miedo lógico, ¿no? Y que yo comprendo, igual que tú comprendes, pese a que tu labor es recopilar esas voces y que sean escuchadas, etcétera, etcétera. Como digo, en lugar de haber caído en ese miedo, voy a utilizar una palabra, se han empoderado en los últimos años y de la misma manera que otras se han tenido que replegar hacia los cuarteles de invierno, si quieres, por seguir utilizando tópicos, ellas en cambio se muestran cada vez más, digamos, beligerantes en sus opiniones y cada vez más cerca de esos señores que lo saben todo sobre geopolítica y sobre energía nuclear o los aranceles trampistas, ¿no? No sé si tú también tienes esa sensación, ¿no? Es decir, la política y la ideología como o bien escudo protector o bien como arma de destrucción masiva. Tengo esa sensación y además creo que todo esto que has descrito se parece muchísimo a la década de los 80, que es otra década hiper ultra conservadora y también de involución, pero que es esa década en la que algunas mujeres, de alguna manera, hipostasían a la mujer. Entonces, que Margaret Thatcher, que era la gran reaccionaria, fuera una mujer, a todo el mundo le mandaba el mensaje de que es que el pensamiento conservador era emancipatorio. Y ahora está pasando exactamente lo mismo. Entonces tenemos a muy pocas mujeres, seguro que todas estamos pensando en los mismos nombres, en esos lugares de extraordinario poder, con planteamientos pues, de hard power y muy, muy patriarcales. También pensemos que la opinión está atravesada por otro tema, digamos, más específico del sector, que es esto que decía Bourdieu, ¿no? Hay dos modelos, dos tipos de opinadores, los consolidados y los expectantes, los aspirantes. Las mujeres siempre están del lado de los aspirantes, masivamente, desde un punto de vista cuantitativo, y los consolidados suelen ser hombres. Acuérdate del libro de Ignacio Sánchez Cuenca, La desfachatez intelectual, esos análisis de los opinadores en España. Había una, Pilar Cernuda, y alguna otra más, pero es que la opinión en España eran hombres, en los dos grupos grandes mediáticos, ¿no? Entonces, estoy totalmente de acuerdo con eso que dices, me parece muy interesante que nos demos cuenta, ¿no, de eso, porque claro, yo cuando pienso en mujeres que opinan, pienso en personas racializadas, personas LGTBIQ+, personas y que interseccionen, y mujeres que tengan distintas posiciones sociales y que vayan a hablar de distintos temas. Pero por otro lado tengo la demanda de los lectores, y la demanda de los lectores, ya os digo, cada vez ahora más van a ser los temas de la guerra y el hard power. Y entonces a ver cómo hacemos ahora, ¿no? Porque ya os digo que vengo notando estas semanas es espectacular, la cantidad de señores que te escriben para decirte que ellos te van a contar el acuerdo de paz de Ucrania con Rusia y las consecuencias que esto tiene, la voladura del Nord Stream, saben absolutamente de todo, de todo, de todo. Es una cosa... Hablaba al respecto de este diálogo que estáis manteniendo tan interesante. También tuvimos, creo que hace un par de años, a María Martín, que publicó un libro que se llama La desfachatez machista y que también analizaba cómo los hombres opinan también de todo, y me pareció, pues, una analogía interesante. También estuvo aquí en Mulleres que Opinan. Me gustaría, antes de cerrar, darle también la palabra por última vez a esta compañera, porque creo que se quedó una pregunta por hacer. Y cuando acabemos, pues ya nos vamos a ir a comer, porque a Noelia, que es una persona, una mujer interesantísima, la estamos Mucho haciendo trabajar un montón. No, yo estoy encantada, estoy feliz de estar aquí. Que, bueno, aprovecho que llevas la coordinación tú de un sector de opinión, pues para preguntarte un poco sobre el trabajo de mujeres y hombres, ¿no? Pues, por ejemplo, yo entiendo que vosotros en vuestro periódico trabajan libremente, hombres, mujeres, en cualquier tipo de sección. Entonces, yo no sé cómo lleváis dentro del periódico el tema también de la conciliación familiar, ¿no? Porque creo que también sería, tú como mujer y trabajando dentro de un periódico con un punto de vista feminista, pues para que no afecte al periódico, cómo se lleva esa conciliación familiar y comparado con otros periódicos, ¿no? Que como decías, que pues muchas veces en muchos periódicos pues es complicado, sobre todo cuando la mujer es la que asume los cuidados en el hogar, esa conciliación. Entonces, quería saber si dentro de vuestro periódico, que tenéis un punto de vista feminista, cómo es esa conciliación familiar. Claro, si los hombres también concilian o si hay alguna consecuencia con este tema de la conciliación o algún tipo de... Bueno, ¿cómo es la conciliación dentro de este ámbito, dentro de vuestro periódico? Pues, a ver, el periódico, en el caso de Público, se da la circunstancia de que hay una plantilla ahora mismo muy joven, de redactores muy jóvenes, con lo cual no tenemos muchas maternidades en curso ni paternidades, pero justo cuando yo entré a la sección a trabajar como coordinadora de la sección, había al menos 3 hombres que iniciaron permisos de paternidad. Claro, ahora ya es diferente, la legislación es otra. Entonces, digamos que yo lo que he visto en la redacción es conciliar a hombres, porque, como digo, se da el caso que las mujeres que hay son muy jóvenes y no están todavía en esa situación. O sea, hay una diferencia bastante grande de edad entre los puestos intermedios y la dirección y lo que es la redacción del periódico. Pero si me preguntas, también te puedo decir, como te veo joven, por si te sientes interpelada, que yo sí percibo entre la gente ya de vuestra edad otro tipo de planteamientos con respecto a estos temas, en concreto de la conciliación, porque percibo también que tenéis una percepción del trabajo y una relación con el trabajo que no tiene absolutamente nada que ver con la de otras generaciones más mayores, ¿no? Como la generación a la que yo pertenezco. Creo que, felizmente para vosotros, el trabajo no es condición, digamos, para poseer una identidad y tener una existencia. Buscáis la autonomía y por tanto queréis trabajar, pero también queréis disponer de más tiempo libre, y eso sí lo noto en el periódico, digamos que más que el tema de la conciliación, en el sentido de cuidados y trabajo, lo que sí noto es una demanda por parte de la gente joven de disponer de más tiempo porque quieren hacer otras cosas y porque quieren descansar. Y eso, pues en mi generación, por ejemplo, no era así. O sea, había una entrega en todos los sentidos mucho mayor. Y creo que esto facilitará las conciliaciones, porque claro, si tú ya entiendes que tu trabajo tiene que estar acotado a una jornada tasada, pues bueno, esto tiene que hacer posible que tú tengas crianzas diferentes a las que hemos tenido otras, ¿no? Yo todavía pertenezco a una generación que fue muy difícil conciliar, pero creo que ahora la situación es diferente. Mientras nada cambie. Bueno, muchísimas gracias, Noelia, por tus respuestas. Gracias a las participantes también que habéis preguntado, gracias a Melisa y a Fátima. Las compañeras que están haciendo la interpretación de signos por ponerlo todo más fácil para nuestro público. Os recordamos que tenéis ahí en la entrada el punto de venta de libros y también recordaros un poco el programa de la tarde. Estaremos aquí de vuelta a partir de las 5 de la tarde con Aida Bao. Después estará Inés Martín Rodríguez, que la tenemos ya por aquí también entre nosotras. Después vendrán Raquel Marcos y Ana Bosch para cerrar, yo creo que esta primera jornada de lujo. Así que nada, os dejamos comer y os esperamos. Muchas gracias. O micro, que yo. Agárrate, agárrate.